Que temos, xa digo, neste 75 cabo dano do golpe de Estado do 18 de xullo de 1936 e de novo a un dirixente da dereita despachando en Galiza non os asuntos de interese xeral, senón os seus asuntos. Cada quen que o valore como queira, polo de pronto o Partido Popular segue sen recoñecer, sen honrar a memoria das vítimas dese golpe de Estado, porque en Galiza non houbo guerra, en Galiza houbo un golpe de Estado e houbo despois unha represión sufrida só por unha parte, nin en condenou nunha legislatura pasada aquí no Parlamento Galego, pero agora negouse a facelo, precisamente o golpe de Estado e a ditadura posterior. Eles saberán por qué. Nestas reunións con alcaldes, presidentes de deputacións, etc., o que non hai e o que non escoitamos é ningunha alternativa. Ningunha alternativa a nivel de Estado, ningunha alternativa tampouco para Galiza. Mañán hai unha deputación permanente, nos, como sabedes, solicitamos que o mes de xullo, xa bastante avanzado, fose declarado mes hábil para que o Parlamento puidese actuar con normalidade, para que se celebrasen plenos, para que puidese haber un labor de fiscalización e tamén de impulso e de control do labor do goberno. Non foi esa, desde logo, a idea da maioría do Partido Popular. O que vai haber mañán un debate na Deputación Permanente, anunciaron tres comparecencias en comisión, non do señor Feijó, que segue de vacacións, senón de tres conselleiros, e de tres conselleiros que nos van ir contar algo que xa sabíamos, que para o goberno español Galiza non conta, pero iso non é novo. Vamos ver, eu creo que o anticipo electoral tería que se ter producido xa hai un ano, en maio do ano 2010, explícome. En democracia, cando un é elixido cun programa e a metade de legislatura cambia ese programa, bueno, pois terá que decirle aos cidadáns: miren, eu asumín estes compromisos, vostedes votaronme porque eu asumir estes compromisos e me presentei con este programa. Se unha noite de maio do ano 2010 ese programa cambia de forma radical, o lógico sería nese momento convocar eleccións e pedir outra vez a opinión da cidadanía. Eu creo que en democracia iso é o que hai que facer. Agora xa neste momento, bueno, neste momento o que estamos facendo é, do que se trata é de se van adiantar 4 meses ou non se van adiantar 4 meses as eleccións. Eu creo que o problema neste momento xa non é ese. O problema é: vai haber cambio de políticas? O Partido Popular está poñendo en riba da mesa algunha alternativa distinta das que está levando adiante o goberno de Zapatero? Realmente non. Os que teremos que poñer alternativas distintas en riba da mesa a nivel galego, a nivel de Estado e tamén un modelo diferente de construcción europea que poña por diante os intereses das persoas e non os dos mercados, seremos outros. En Galiza será o Bloque Nacionalista Galego, pero o problema eu creo que é ese. Se por adianto vostede di o que está dicindo Mariano Rajoy, adianto electoral para que eu me poña ali, esa por ese feito, sen cambiar de políticas, sen tomar medidas novas, se vai recuperar a confianza, non, mire, iso acabamos de ver que non funciona, salvo que o que se pretenda facer é o que se está facendo en Portugal. En Portugal houbo eleccións o día 5 de xuño, houbo cambio de goberno. A primeira medida que tomou o novo primeiro ministro portugués foi un imposto extraordinario para eliminar a metade, non, da paga extra de Nadal. Non sei se as eleccións anticipadas ou a chegada de Rajoy se trata disso, seguramente sí, porque neste momento parece que o bon gobernante é o que é máis duro na adopción deste tipo de medidas de recorte. Por certo, que é máis duro cos da baixo e o que é máis permisivo e máis obsequioso cos poderosos, non, cos da arriba. Entón, esta é a cuestión de fondo. Eu creo que as eleccións debían terse celebrado xa en maio do ano 2010, que é cando se produce unha viraxe de 180 graus na orientación do goberno español, cando realmente o goberno se aparta, Zapatero se aparta do programa que o levou o goberno e que votaran os cidadáns. Nese momento, sí. Agora, estamos falando só dun adianto de 4 meses. Bueno, se non hai un cambio real de políticas, non sei que vai adiantar iso.